Seguro que escoitaches falar delas, as velutinas. Pero, realmente sabes como son? Estén a escoita, isto é ciencia feira. A vespa velutina ou vespa asiática é un exemplo de especie exótica invasora. É dicir, unha especie que non é nativa e que cando chega a un lugar reprodúcese con moito éxito. Este proceso adoita ser problemático cando compite coas especies locais e altera o equilibrio dos ecosistemas. En Galicia existen varias especies exóticas invasoras. Entre os animais, o bisón americano e o cangrexo de río, e tamén certas plantas ornamentais como a erva da pampa ou as mimosas. Unha destas especies invasoras é a vespa velutina ou a vespa asiática, que é un insecto, concretamente un himenóptero como as outras avespas ou as abellas. As velutinas dámoslles un cento de nomes en Galicia. Identificalas non sempre é doado, porque poden confundirse con outras especies autóctonas de Galicia, como estes de aquí. Con todo, podemos vos dar algunhas pistas. A velutina é unha vespa grande e escura, e de lonxe vese case negra. E se te fixas ben, hai dous detalles característicos. As patas son amarelas e amosan tamén dúas bandas amarelas no abdome. O nome científico é Vespa velutina nigritórax. Ademais, adoitan voar rápido arredor das flores ou en línea recta. E pensas que é unha boa idea miralas tan de preto como para distinguilas ao xeito? É certo que as velutinas, como outras avespas, poden ser un risco para as persoas. Normalmente as velutinas non atacan se non se senten ameazadas, pero poden atacar se as tocamos accidentalmente ou nos achegamos demasiado aos niños que construen. En caso de alerxia ao veleno de himenópteros, produciránse reaccións graves que precisarán asistencia sanitaria urxente. Por iso é importante non achegarse e, por suposto, nunca golpear os niños nen as árbores onde están. Se non somos quen de fuxir ou poñernos a cuberto, o que temos que facer é cubrirnos a cara, a cabeza e sobre todo o pescozo. A presenza crecente de velutinas en Galicia ten efectos sobre o medio rural e tamén sobre a nosa economía. Un dos sectores máis afectados é a apicultura, que a combate con distintos métodos, pero ollo, non todos son adecuados, por certo. As persoas, para defenderse das velutinas, utilizan moitas veces estas trampas con iscos líquidos. Sin embargo, non temos ningunha evidencia de que axuden realmente a disminuir a súa poboación ou que teñan ningún efecto sobre elas. Nos preferimos métodos que están máis contrastados científicamente, como son as arpas eléctricas, que estas sí que son moi selectivas e actúan principalmente sobre a vespa velutina, e hai outros métodos para protexer as abellas, como son estas mallas que se poñen diante das piqueiras, para que as velutinas non accedan ao interior das colmeas. As velutinas depredan abellas, o que reduce a capacidade das colmeas para producir mel, realizar a polinización e a súa propia supervivencia. E non só iso, tamén poden danar froitas e afectar a cultivos, o cal ten a súa repercusión nas producións agrarias, como o viño e a froita. O ciclo vital da velutina comeza na primavera, cando unha raíña funda unha nova colonia. Primeiro construe un niño pequeno, non maior que unha laranxa, xeralmente baixo un cuberto ou nun burato. Despois, as obreiras construen un niño maior, normalmente na copa dunha árbore. Cara a finais do verán, comezan a criar a xeración que debe sobrevivir o inverno. Polo que a colonia pode chegar a ter milleiros de individuos e aumenta a procura de alimento e a actividade predatoria. Todo isto ten un custo económico. O sea, as apicultoras utilizan diversos métodos de control contra a vespa velutina. Isto supuxo no ano 2020 un custo de 2,5 millóns de euros. A Administración Autonómica empregou outros 2 millóns de euros neste mesmo ano para a retirada de niños. Por iso é importante saber como actuar. Cando vexas un niño, non intentes destruílo ti mesmo. Chama ao 012 e as autoridades se encargarán de retiralo de forma segura. A velutina xa forma parte da nosa realidade. Pero sabermos como vive e como actuar fronte a ela pode marcar a diferenza.